Térmica, o tellado tamén da igrexa, non? O mellor é Pero es que allí me pasa mucho. moi eléctrica de los dos, está, non é? XL, te escucho ahora mismo. Iba a caminar. Aquí, porfa, miramos por aquí. Chula. Presidente, por favor. Esa cámara. No creo. Si parece... Bueno, prometemos non acabar de tarde. Estou falando da presión política, presión no bo sentido, pero presión, ao fin e ao cabo, manifestación da vontade decidida de que se cumpla coas infraestructuras de Galicia, nomeadamente coa que onte nos levou a fronteira, pola parte de Valença, a fronteira entre Galicia e Norte de Portugal, entre España e Portugal, para firmar ese manifesto co presidente da Comisión de Coordinación e Desenvolvemento Regional do Norte de Portugal, que é o noso interlocutor frente ao Goberno de Lisboa, e que tivo xa bastantes adhesións e que agardo que teña bastantes máis, por suposto a da Diputación de Pontevedra, bueno, pois para o que era ese manifesto, para manifestar decididamente, valga a redundancia, que esa obra se ten que executar. O goberno portugués, a mí manifestoume o ministro de Infraestructuras hai algo máis dun mes en Lisboa, que no ano 32 chegaría á fronteira de Valença, polo tanto a nós o que nos corresponde consuntamente os dous lados, pero lóxicamente a nós no lado galego, no lado español, o Ministerio de Fomento decirlle que todo isto hai que facelo. Está moi ben dar unha data, quedan 8 anos, estamos no 24 e estamos falando do 32, pero para todo o que hai que facer, os meses non sobran e, polo tanto, estaremos vixiantes, de acordo a prazos que hai que ir cumprindo, dos que daremos conta, todo isto temos que facelo conjuntamente, por tanto, eu agradezo moitísimo a disposición da Diputación de Pontevedra para empuxar xunto con nós e xunto con outras moitas administracións e entidades onde había moitas representadas para facer unha infraestructura decisiva para Galicia e especialmente para a provincia de Pontevedra, como é a salida sur de Vigo, aparte de todas as melloras que deben facerse en canto a infraestructuras ferroviarias, basicamente, ou se falamos de infraestructuras ferroviarias, que afectan tamén a provincia de Pontevedra, todos esos compromisos do ministro de Fomento que adquiriu hai pouco tempo, cando se inauguraban os novos trenes Abril, en canto a ampliación das unidades, introducción dos convoyes low cost, bueno, pois todo iso temos que estar vixiantes e temos que reclamarlo conjuntamente. Falamos tamén do Pazo de Lourizán, saben que é unha infraestructura da Diputación no seu momento, agora da Xunta de Galicia, saben que ano pasado presentamos todo o que pretendemos facer para darlle unha segunda vida a este edificio senlleiro, este edificio fundamental que durante moito tempo estuvo relativamente, ou máis, e en algún momento moi esquecido, e que ten moitísimas posibilidades. Anunciábamos o ano pasado a planificación, ese concurso de ideas, que agora mesmo dimos conta estes días de 33, o cal tamén amosa o enorme éxito que tivo a convocatoria. Quedaron seleccionados 8 finalistas, o se mesmo reuniuse o xurado para aprobar de forma definitiva esa relación de 8, agora terán esos 8 que facer as súas propostas concretas e a partir de aí hai que avalialas, elexir o mellor proxecto e o elexido que redacte o definitivo proxecto básico e de execución para iniciar as obras o vindeiro ano, e se pode ser a principios do vindeiro ano, moitísimo mellor. Recorden que había 18 millóns de euros comprometidos pola Xunta de Galicia para investir no complexo de Lourizán. Por lo tanto, todo isto sigue o seu curso, dille conta como antigos titulares do edificio e como parte importante tamén cando seguro que chegamos a acordos sobre o seu uso, sobre a súa promoción, cando se xa unha realidade. Falamos tamén dunha infraestructura que non está na cidade de Pontevedra, pero sí na cidade de Vigo, que ten que ser un foco ámbito non só na cidade de Vigo, sino tamén ámbito provincial, un motor cultural moi importante, o Cine Fraga, o antigo
Cinefraga. Saben vostedes que anunciábamos aí, bueno, pois primeiro foi un compromiso electoral, é certo, en campaña, despois, como todos os compromisos electorais, no meu entendemento, deben ser cumpridos se se ganan as eleccións, e este ímolo cumplir, e esa adquisición conxunta entre a Diputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia vaise verificar mediante sendos acordos. A Xunta de Galicia o adoptará o vindeiro luns no Consello da Xunta de Galicia e a Diputación de Pontevedra tamén durante a semana que ven, polo que falamos, cunhas porcentaxes na adquisición e, por tanto, na propiedade, 51% Xunta de Galicia, 49% Diputación de Pontevedra, para un precio total de 9,3 millóns de euros, os que hai que engadirlles, ademais, bueno, pois, o precio son 9,3 millóns de euros, hai moita obra executada dentro do Cinefraga, de acordo a un proxecto que ao final non se rematou completamente, e, polo tanto, todo eso acrecería a un precio que de compra vai ser 9,3 millóns de euros, insisto, entre 51% Xunta de Galicia, 49% Diputación de Pontevedra. Despois virá o plan de usos culturais, que faremos tamén conjuntamente, onde escoitaremos a todo o mundo que queira aportar algo e onde imos facer un edificio importantísimo para a cidade de Vigo e tamén para a provincia de Pontevedra.